Antonio Míguez Amil, un nome con mayúsculas, director da Oficina de Turismo de Ribadavia, e que no paso dos anos foi empezando cos seus pinitos no mundo do viño, facerá uns 10 anos aproximadamente, e que hoxe é un colleiteiro dos pés á cabeza. Antonio, bo día. Que tal? Bo día, Álvaro. Estamos aquí na Feira do Viño do Ribeiro, estamos presentando o que ven sendo a túa nova colleita, do que ven sendo tamén o teu eslogan, Antonio Míguez Amil, Viños con Alma. Explícanos un pouquillo que estamos presentando este ano na Feira do Viño do Ribeiro. Pois a colleita do 23 de tintos, boas vides, mirando ao chao, que é outro tinto do 2023. E tamén o branco que saiu agora, pero do 2024. Eu non fago viños do ano, normalmente son viños que van un proceso máis lento. As colleitas que estaban agora no mercado era do 22 e xusto para esta feira do viño quixen presentar a do 23 dos meus tintos. Que te levou a ti a dar este salto fai uns anos? Bueno, primeiro a tradición do Ribeiro, non? Eu nacín aquí na aldea de Francelos, meu avó era un colleiteiro que por diferentes avatares da vida pois deixou a adega e as viñas. Bueno, perderonse aí 2 xeracións e eu pois recuperei un poquinho esa tradición de facer viño familiar que había, pero xa incorporando o meu propio viñedo. É dicir, eu realmente, aínda que fago viño desde o 2016, o meu proxecto iniciouse no ano 98, coa recuperación de un pequeno viñedo familiar e logo a adquisición de viñas no Val do Avia. Este ano a Feira do Viño do Ribeiro, xa o temos comentado con compañeros e compañeras que están aquí nos stands, este ano hai unha nova distribución, hai unha nova carpa e a verdade que polo que estamos escoitando é un éxito total. Bueno, sí, onte foi un día maravilloso de público. O tempo acompañou porque tampouco fixo moita calor, e iso sempre é un hándicap por varios motivos, non? A hora de probar os viños, pero tamén a hora de escoller un destino, non? Porque a xente con moi bo tempo adoita ir á praia, non? Entón, onte foi un día perfecto. E hoxe agardamos que sexa un bo día tamén. Esta ponte, vamos a chamar así, estes 3 festivos, son moi bons días, cadran moi ben, e a temperatura que vai haber, o tempo que vai facer para esta feira é óptimo, mentres non chova, claro, a ninguén lle gusta que chova, non? Pero se sigue así esta temperatura e este ambiente vai ser moi favorable. Xa por último, ti como veciño de Ribadavia, de Francelos, hai que decirlo, claro, con orgullo que o levas, ti desde cativo viviches un avance da Feira do Viño. Había ese concepto ao principio da Feira do Viño, onde o viño se regalaba, basicamente, e o público final, cando, digamos, as cousas son gratis, non se lle dá o valor. Pero vemos que se cambiou o concepto de fai uns anos de cobrar o viño, a verdade, isto vai en aumento e encima un público de calidade, non? Bueno, sí, hoxe en día a xente que ven a Feira do Viño xa hai algúns anos que se, digamos, mudou o modelo, non? O modelo que había, do que falas ti, que era o que se iniciou nos anos 60 e que tuvo unha crise a finais dos anos 80 e a principios do 2000 empezouse a mirar de mudar o modelo, non? Que se fixa efectivo a partir de 2008-2010 e cando empezou a adquirir este modelo que temos hoxe. E é un modelo máis enfocado para o aficionado e para o amante do viño, que ven a probar viños, a ver colleitas, a ver proxectos vitivinícolas, e non ven tanto a beber, ven a probar cousas que lle poden interesar, porque vai asumindo que o Ribeiro ten uns viños de gran calidade e quere estar atento a ver que sae e como son eses viños, non? Eso favorecenos moito. É dicir, non vamos ter unha gran multitud que veña a beber viño de balde, pero vai vir moita xente que cada vez sabe que na Feira do Viño vai a topar eses proxectos e eses viños que lles gustan moito. Antonio Míguez Amil, non te roubamos máis tempo, que hai unha cantidad de xente, vese que pouco a pouco se está enchendo a Alameda, e a verdade, parabéns polo teu proxecto, e temos aquí unha afición que che vai dar un forte aplauso. Grazas a vos. Seguimos en vivo, en directo, Tivo unha Onda, así Radio Ourense, a porta de Galicia.